Hai case 30 anos, a chegada de Mari Carmen Somozas a Cornazo revolucionou esta parroquia de Vilagarcía. A súa iniciativa levou as veciñas do pobo a reunirse para realizar diferentes actividades para entreterse e aprender. Deste xeito, creouse a Asociación de Mulleres Rurais Os Borrizos de Cornazo, unha agrupación de mulleres pioneira na contorna e que este mes cumpre 25 anos. Un cuarto de século de moito aprendizaxe, pero tamén dunha loita continua polos intereses das mulleres rurais. Casi dicía de revolucionar as mulleres e de aí sacar unha asociación de mulleres para a parroquia difícil e os homes peor. Tuvémolo moi difícil. Os homes non comprendían que unha foránea viñera aquí a revolucionarlle as mulleres e sacarlles da casa. Entonces, pois son 25 anos. Hasta aquí, agora, todo moi ben. Porque, eso, é moi difícil. O machismo está aínda hoxe, pero hai 25 anos estaba máis presente. Son moitas as actividades e cursos que a asociación levou a cabo en todo este tempo. Agora celebran o seu 25 aniversario cunha exposición e unha cea de confraternidade. Entón vamos a pegar unha pequeniña exposición para que vexan a xente que veña o que fixemos en 25 anos. As miñas compañeiras e eu estivemos aquí traballando a ver como queda. E despois, invitamos a todas as asociacións de mulleres, claro, que veñan, e algunhas persoas tamén que nos axudaron. Entón, isto facémolo hoxe, abrimos ás 7 da tarde. E despois vamos a ter o día sábado 23, vamos a ter unha comidiña de fraternidade. A exposición estará dispoñible ata o venres 22 de novembro de 5 a 8 da tarde. Para a cea, a asociación poñerá un bus dende a Casa de Cultura que sairá ás 2 da tarde. As 130 socias aseguran que seguirán loitando polas mulleres do pobo. Pois igual que sempre, loitar por cousas que sean boas para a parroquia, para as socias e para todas as mulleres que nos queiran acompañar. Traballamos ca mesma énfasis e ca mesmo gosto que hasta ahora. Que me gustaría que houbera xente máis xoven que trae sempre ideas novas, tamén me encantaría, porque, eso, sempre aire novo, sempre traen ideas novas, non? As ideas novas son o que máis desexan agora mesmo na asociación. Para elo teñen dispoñible unha caixa de suxestións, desexosas de embarcarse en novos retos e loitas que sigan empoderando as mulleres rurais.